primeiro que neste pleno que temos a honra de facer unha declaración institucional da Corporación Municipal de Carballiño, a Sociedade de San Vicente de Paúl, que cumpre 75 anos. Esta declaración institucional está aprobada por todos os grupos. Para nós é un orgullo e, a verdade, dar as gracias a Cáritas polo seu traballo. Este mes de abril, a Sociedade de San Vicente de Paúl cumpre 75 anos. Durante a súa trayectoria, a conferencia leva realizando un traballo incansable para dar apoio aos máis desfavorecidos nos últimos anos de forma conxunta con Cáritas de Carballiño. Desta maneira, son centos de familias da comarca de Carballiño que cada ano ven atendidas as súas necesidades desde alimentación, medicamentos ou mesmo recibos de auga e aluguer. Por ese motivo, dende a Corporación Municipal, queremos destacar a labor realizada durante estes 75 anos e amosar o noso agradecemento aos voluntarios que, co seu esforzo, fixeron e fan que este proxecto siga a ser un referente. En especial, damos as gracias ao seu presidente de Cáritas, que é o párroco Jorge Juan Pérez Gallego, e o presidente da Conferencia de San Vicente de Paúl, don Juan Ramón Estevez Cuña, que está aquí presente. A todos os voluntarios das gracias, a todos os que están agora e os que estiveron en 75 anos. A verdad que é unha labor incansable e impagable. Gracias a todos.